Ben, ainda é moi pronto para facer un balance sobre os resultados, pero o que sí podo manifestar é que dentro do Partido Popular de Galicia estamos moi orgullosos dos nosos candidatos e, e candidatas. E, despois dunha magnífica campaña electoral, case me atrevería a decir que con máis kilómetros que nunca chegaron a día de hoxe con eh, grandes esperanzas, de poder liderar decenas de gobernos en toda a comunidade autónoma. O Partido Popular de Galicia é unha marca a alza. Se si se confirma ese incremento da participación, creemos que pode ser un síntoma de cambio a nivel municipal e sexan cales sexan os resultados finais o que temos claro é que o Partido Popular de Galicia sigue sendo o partido que máis se parece aos galegos e as galegas.